toda a asociación, pois terme convidado a este evento. Eu, bueno, pois paso o tempo peregrinando por todo tipo de eventos de análise de datos, de e-commerce, e de desarrollo web tamén. Pero é certo que a visualización de datos, o elemento troncal, o que vertebra realmente a visualización, é o diseño e o diseño gráfico. Por lo tanto, atopar aquí unha pequena casa na que poder estar é unha gran satisfacción e foi moita ilusión estar aquí. Vou comezar por un dato bastante contundente do Washington Post, que, eles din, totalmente certo segundo os seus datos, que das 7 pezas máis vistas da historia do Washington Post, 6 delas son gráficos. É un dato bastante abrallante, bastante impresionante, e a pregunta, obviamente, que nos plantexamos aquí é como chegamos ata aquí. Algo debemos facer ben ou mal, ou cales foron as circunstancias que nos levaron hasta este punto. Como respondemos a esta pregunta? Pois penso que hai dúas respostas. A primeira é Álvaro Baliño e outra xente que traballou moito no Washington Post con traballo de moita calidade, e cando hai talento, pois as cousas saen e chegamos a estas cousas. A segunda é un pouco máis complexa, é realmente falar un pouco, non da historia da visualización, pero sí un pouco, que tipo de rupturas. Eu quería falar un pouco das rupturas do histórico contemporáneo, co contemporáneo co moderno, que está pasando agora, que vai pasar no futuro. E penso que hai que facer un pouco esta reflexión, un pouco falaba onte un pouco diso, temos que comprender un pouco o que pasou antes para comprender o que pasa agora e o que vai pasar despois. A miña intención é falar moi brevemente da historia da visualización, rupturas históricas, porque o que está pasando agora tamén é consecuencia de cosas que pasaron aí, non sei, 200 anos, 400, pasa moito tempo. Logo, falar dunha tecnoloxía en concreto, que foi a tecnoloxía máis disruptiva que nos puxo a este nivel. E, por último, presentar unha serie de traballos de Database Cowboy nesa liña, na liña rupturista. Como vimos tentar romper cousas un pouco clásicas, a ver que tal sae. Que é clásico? Que é clásico e contemporáneo onde ponemos a liña entre que é o máis antigo e o máis moderno? Isto clásico. A cartografía é clásica, a cartografía da Terra, a cartografía do oceo, a xente sempre fixo este tipo de diagramas para cartografía do oceo, co pequeno detalle neste traballo de Bayer, granometría, no cal as estrelas teñen diferente diámetro dependendo da luminosidade. Que é clásico? Isto tamén é clásico, Galileo tamén facía a visualización, un pouco na mesma liña, neste caso son as Pléiades, outra era Pegaso. Galileo non inventou o telescopio, foi invento dos holandeses, pero o que fixo foi empezar a observar que na bóveda celeste non era todo tan estático ou tan fixo, os astros movíanse, pero co telescopio ele podía ver unhas estrelas máis pequenas, que son as que estamos aquí arriba. Entón, por que é importante isto? Por que é importante citar isto? Porque naquela época todo o que era astronomía era unha cousa máis cabalística, filosófica, religiosa. Entón, ele deuse conta de que a base de observar accedíamos a outra realidade, que non era a bóveda celeste simplemente, senón que había outras cousas detrás. Entón, aquí está probablemente a que seña máis a primeira gran ruptura, que é conceptual. É dicir, Galileo formula na quinta liña o que é a oculata certitude, é dicir, é a primeira vez que se vincula a verdade co sistema visual. É dicir, empeza a desequilibrar a balanza cara ao sentido visual. É dicir, é certo que o ser humano depende moito dos ollos, pero non exclusivamente. Ten outros sentidos para tal. Entón, el pon esta semente de oculata certitude e está unha bola de neve que vai rodando ao longo dos anos ata chegar a día de hoxe un pouco hipertrofiada, como saberemos máis adiante. Pero digamos que a primeira gran ruptura é de contexto. Isto era o clásico. Cando comeza un pouco o que sería a visualización contemporánea? En século XIX. Aquí se adotan citar varios traballos, eu seleccionei 3, porque eu penso que son os que describen un pouco mellor, casos particulares de xente que fixo cousas novas naquela época e que no seu momento foi super rupturista. O primeiro, o de Florence Nightingale, era a xefa de enfermeiras dun hospital en Crimea, a guerra de Crimea, na cal estaba o Reino Unido metida. Ela era moi pioneira tamén no tema estadístico, no tema epidemiolóxico, levaba moitas contas de por que morría xente e tal.
Entón, ela fixo este tipo de diagramas, comenzou a facer o tempo de forma circular, comenzou a empregar cores, comparar diferentes paletas e tal. E, bueno, está considerada unha das grandes precursores da visualización contemporánea. Tamén nesta liña, un pouco máis tarde no tempo, está o traballo de Charles Minard, o cal, bueno, fixo esta peza moi admirada a día de hoxe, porque integra moitos elementos da visualización contemporánea, como é, bueno, a historia, o que intentan describir aquí é o avance e o retroceso das tropas napoleónicas na fronte rusa no inverno de 1812 e 1813. Bueno, o que fixo basicamente foi asociar o espesor dos trazos o número de soldados. Entón, na parte, bueno, non sei se pode ver, pero bueno, nesta parte un pouco laranxa, pois é ofensiva, saen 422.000 soldados, se gana Moscú, teñen que baterse en retirada e voltan 10.000. Bueno, por suposto, unha historia impresionante, chea de capítulos verdadeiramente dramáticos. Bueno, aquí en baixo, por exemplo, ten tamén unha gráfica de como iba baixando a temperatura na retirada. O importante desta peza, a maiores do que é o contido gráfico, é que está moi ben referenciada, é dicir, citaba moitas bases de datos, porque non podemos olvidar que a visualización sempre ten que contar a realidade. Entón, bueno, é unha das obras de referencia que axudou un pouco a esta revolución. E, por último, para rematar un pouco esta primeira, bueno, esta gran ruptura estética do que era o clásico, do que é contemporáneo, está o traballo de Dubois sobre o que ele falaba que era a Black America, é dicir, a realidade socioeconómica da población afroamericana nos Estados Unidos. Isto se presentou na, bueno, que foi a Exposición Universal de París, do 1900, e aquí, como podedes ver, a ruptura é bastante máis evidente, tanto de formas, como de cores, como de, bueno, como tamén citando así un pouco de información. Bueno, aquí acaba un pouco a revolución, a revolución como máis estética, podríase dicir. Aquí chamar un pouco a atención sobre o traballo este que está aquí na dereita, no cal temos o tempo, na dirección vertical, algo que vai resoar despois no futuro, por este rollo de que, bueno, aquí manexamos escalas temporais bastante grandes, pero esta escala temporal vertical, na época digital, vai ser como moi favorecida. Vale, dito isto, bueno, chega o século XX, chega a prensa, se populariza moito a visualización, e chegamos, bueno, eu paro o reloxo aquí no 2011, porque cando apareceu unha ferramenta de visualización terriblemente potente, de que xa falarei despois, pero non foi só a tecnoloxía o que pasa últimamente, tamén hai como cambios no contexto social, no que estamos vivindo. Eu penso que a visualización, como todo na vida, ti podes facer moi ben o teu traballo, pero ti tamén dependes da sociedade, do consumidor, do teu produto. E, por suposto, estar no lugar adecuado, no momento adecuado. Eu penso que a visualización está moi favorecida polo momento actual. Primeiro, por suposto, como ben sabedes, vivimos na época digital. Bueno, esta foi a primeira vez que eu escoitei no 2012 ese concepto, o totalitarismo visual. É dicir, esa bola de neve que levaba rodando dende tempos de Galileo, de que a verdade está no visual, bueno, non é estritamente certo, pero isto calou moitísimo, é dicir, a día de hoxe somos todos consumidores do digital, temos os dispositivos, e o que veña, e todo para dentro. É dicir, unha cousa xa, bueno, non sei, é un pouco negativa, pero isto sí que foi un grandísimo aliado da visualización, porque nós temos agora mesmo unha cantidad de público inmensa e disposta a ver o que seña. Entón, somos un pouco benditos por esta época contemporánea, que non é responsabilidade de nós. É dicir, nos facemos visualización, pero logo a sociedade cambia e coincide perfectamente co que estamos a facer. É importante dicir isto. E, bueno, xa postos a recoñecer cousas, tamén hai que recoñecer a outra, que é a preguiza. É dicir, a visualización é unha simplificación da realidade, é dicir, a historia napoleónica, non? Pois esa historia é fascinante, te podes tomar 2 libros de historia, sabes, lendo aí moitísimas cousas, e nos a simplificamos, é moi bonito, está moi ben, pero é unha simplificación. Os dispositivos digitais, como ben sabedes, impulsan a certa superficialidade, non? E, bueno, mira, o vin xa o vin, xa sei o que pasou en Rusia, fantástico, non? Pasamos de pase, non? Entón, este é un dos nosos aliados é a preguiza. Por que a menciono aquí? Porque falaremos dela no futuro. É dicir, é moi perigoso ter a preguiza de compañera de viaxe, non? Porque igual te acompaña que igual te... Bueno, xa veremos o que fai.
Bueno, e puxen todas estas, porque, bueno, esta lista se consideran pues, eses pecados e tal, non sei que, bueno, eu penso que son as ferramentas que nos permitiron sobrevivir como especie, basicamente, non? O sea, un pouco son os motores humanos que temos que estar orgullosos deles, claro, casi. Bueno, dito isto, imos falar do lado un pouco máis tecnolóxico, non? No lado, pois, volvendo un pouco o que pasou en 2011, foi que, bueno, se desarrolla unha ferramenta en particular que se chama D3, da que vou falar un pouco agora, pero, bueno, dende 2011 ata hoxe se desarrollaron máis de 300 ferramentas de visualización, o que é unha auténtica barbaridade. O sea, a día de hoxe podes facer o que ti queiras en cartografía, pois, en magnitudes, series temporais, non? Podense facer moitísimas cousas. Bueno, falar de 300 pois, non ten ningún tipo de sentido, e o que quería falar un pouco era da raíña de todas elas, non? Da que comezou un pouco, da que foi a máis rupturista, e da que foi, dende logo, pois, a gran revolución no sector, non? E que sigue vixente a día de hoxe, totalmente, que é unha ferramenta chamada D3, non? É unha librería de JavaScript. Bueno, JavaScript pois, é a linguaxe de programación, non? Para formato web e tal. E, bueno, no 2011, en febreiro, pois, había este rapaz chamado Mike Bosto, que estaba traballando no MIT, e ele xa estaba traballando pois, en temas de interfaces, bueno, pois, de como facer visualización, bueno, xa estaba moito metido nisto. Entón, bueno, pues el decidiu, sacou esta librería e dixo, bueno, pues con isto se pode programar e se pode facer visualización. Entón, eu na transparencia seguinte vou presentar pois, o que foi a grandísima revolución, non, neste eido. E eu penso que aquí tamén hai que facer un pouco a reflexión, non, de que, bueno, pues antes tiñamos o panel, non, de inteligencia artificial, non, de grandes cantidades de datos, de moita velocidade, non, é dicir, cando pensamos en tecnoloxías rupturistas sempre pensamos en cantidade e en velocidade, non? Son grandes altares nos cales sacrificamos o que seña, non? Con tal de conseguir pois, moita capacidade, moita potencia, moita velocidade, non? Entón Mike pois, resolveu isto así, facendo un círculo, un rectángulo, unha liña e un trazo. É dicir, o que propuso este home foi, bueno, o que podemos facer tamén é ir ao máis básico de todo, non? O sea, collamos realmente os elementos máis básicos que podemos facer co deseño, non? Entón, el acudiu ás formas máis básicas posibles e dixo, a sutileza está, e dixo, bueno, collamos o círculo, por exemplo, non? Pois todo o que define o círculo, todas as súas propiedades, todos os seus atributos, imos ligalos aos datos, é dicir, todas as súas propiedades, o seña, o radio, a posición do espacio, a cor, a transparencia, todo iso vai depender dos datos. O mesmo co rectángulo, o mesmo ca línea, non? O comezo, a fin, o trazo, é dicir, todo depende dos datos. É dicir, el non fixo unha plataforma capaz de ser activa, non? Capaz de xerar moitas formas, de formas predefinidas, que tira das bases de datos e tal, pois todo o contrario. É dicir, dixo, bueno, imos ir aos elementos máis básicos porque se ti combinas eses elementos básicos, a responsabilidade está en ti. É dicir, como combines eses elementos, como fagas o deseño, non? Entón, claro, unha ferramenta que ten posibilidades infinitas, literalmente, porque realmente combinas cousas básicas. E isto é importante fazer a reflexión, é dicir, a revolución tecnolóxica non ten por que estar ligada a cantidade de velocidade, senón a facer as cousas pois, máis pequenas, coas cales podes construir cousas moito máis complexas, non? Vale, a continuación vou ensinar 5 líneas de código normais, un pouco para destripar o asunto e para que vexades realmente a alma de todo isto. Porque tamén eu penso que as disrupcións tecnolóxicas tamén tenen que ser de un xeito sinxelas, é dicir, ti tens que comprender o que está pasando do outro lado, ti tens que realmente coñecer o que hai detrás, non? Bueno, estas son as 5 líneas de código, como podedes ver, hai un espazo que se chama database, o cal vamos a meter un círculo, e logo hai 4 líneas que ten, bueno, 4 atributos, non? Ves aí o acrónimo, bueno, ATTR, atributo, e temos a posición, XY, o radio e o recheo. O que nos interesa é ter números aí, porque logo imos meter datos. Por eso está a cor, por exemplo, en RGB, non? Porque así podemos poñer datos directamente. Se vos executades este código, pois temos o círculo da dereita, un círculo negro, pois nun lugar con 10 píxeles. Onde está o truco? Pois o truco está en que vexades agora moitas palabras, se os dades contas, pois son todas a mesma, non? Que é unha función. E a función non é que fai é chamar os datos e te devolve, pois, por exemplo, para a coordenada X,
pois, os anos. Bueno, isto é unha base de datos de volcanes, logo veremos volcanes arreo, pois de volcanes, na posición, e por exemplo, pode ser a latitude, o radio pode estar asociando pois a xente que vivía preto do volcán, ese que se foi impactada, e o recheo, pois mira, podemos meter, non, na coordenada azul, podemos meter un índice de actividade, non? E deixamos un pouco de vermello, e toda a festa de círculos que tedes detrás, non, que non sei se ve moi ben, é o resultado directo de executar 5 líneas de código, nada máis. Esta é a revolución. É dicir, o traballo do database, en que consiste? En elixir, non? E ti elixes en que eixo de información vas meter os datos. Ás veces os deixas constantes, ás veces din, bueno, pois o meto polo radio ou o meto por diferentes parámetros. Vale. Polo tanto, xa sabemos facer un círculo, podemos representar magnitudes, non? Como víamos antes, non? Pero, bueno, temos a liberdade de tres, no fondo eu podo debuxar o que me dé a gana, entre comillas, eu podo combinar elementos básicos, non? Entón, eu podo representar magnitudes de moitas formas diferentes, non? Bueno, a carón dos círculos está o diagrama de Voronoi, foi moi popular aí, cousa de 10 anos, moi utilizado en cifras económicas, que máis? Que está de moda? Bueno, este de aquí, pois está moi en boga últimamente, vese moito no país, moitos xornais, cosas sociais, manifestacións, posicionamentos ideolóxicos e tal, se ve moitísimo. Tamén, pois estes puntos que están aquí facendo estas torres, pois tamén se ve moito. A partir de aquí xa é decisión de cada un, é dicir, tipo de escoller o camino clásico ou tipo de escoller o camino rupturista. A partir de aí, xa é a túa decisión, a ferramenta está aí e ti podes facer o que ti queiras. Bueno, esos son os círculos, pero logo tamén tenemos os trazos, temos as liñas, temos os rectángulos, e aquí tamén temos unha serie de clásicos populares. Temos o trimap, tamén moi popular para datos económicos. Bueno, pois isto é solamente empezar a xogar e crear un pouco a túa libro de recetas e que tes cousas aí, dependendo do que representes. Que máis? Podemos facer unha liña, podemos facer series temporais, esta é a serie temporal típica, pero tamén podemos facer outras cousas. Podemos coller o tempo e darle unha volta para que seña cíclico. Que máis? Podemos facer cousas un pouco máis exóticas. E aquí arriba temos exactamente o diagrama de Dubois, o que dicía el, de poñer o tempo un pouco cara abaixo. Logo veremos un pouco máis en acción e con un pouco de datos máis reais. Podemos facer un pouco de todo, podemos facer liñas, podemos facer conexións, redes, dar un pouco de, conexións de diferentes elementos, disposicións radiais, disposicións deste tipo anidadas, é dicir, facer unha especie como de sistema solar e logo obter unha especie como de satélites que vayan orbitando para facer este tipo de distribucións jerárquicas. E por último, tamén podemos facer mapas, é dicir, voltando un pouco que era o comezo, sempre podemos facer cousas clásicas, podemos facer cartografía é o máis clásico que hai. E, os mapas é certo que é unha parte, eu penso que todavía un pouco conservadora, porque penso que estamos, por educación, estamos moi afeitos sempre a ver o mapa que víamos na escola, que estaba aí na parede, pois tivías a percepción mercator e tal, e decías, o mundo é así, Os mapas teñen unha cousa boa e unha cousa mala. A cousa mala é que están todos mal. É dicir, son todos erróneos, no sentido de que matemáticamente é totalmente imposible proxectar unha esfera nun plano. É dicir, sempre que pensades un mapa plano, quere dicir que por algún lado se estiraron as cousas ou se comprimiron, pero as distancias nunca se conservan. Cal é o positivo de todo isto? Que como todos os mapas están mal, ti podes coller o que ti queiras sen ter que justificar moito o que faz. Básicamente. Veremos un caso grave despois. Esta é un pouco a parte máis rupturas históricas, do estilo, do contexto da xente, e un pouco a tecnoloxía que nos permitiu un pouco pegar un chanzo importante. E agora, un pouco así máis a parte de proxectos de Database Cowboy, cosas nas que estiven traballando, e, centrei un pouco esta presentación, sempre que eu identifiquei que había unha ruptura, que tentábamos romper o eixo temporal, o eixo espacial, cousas que estamos moi afeitas a ver, que se poden reformular de outro xeito, seguir un pouco esta línea rupturista, de
bueno, que comezou en Florence Nightingale, aquí estamos a día de hoxe, pois tentando, non, seguir un pouco esa línea como máis gráfica, máis estética. Vale, entón agora o método seguinte, bueno, vou poñer un pouco na parte esquerda, non? Pois un formato un pouco máis tradicional, é certo que hai unha certa temática científica por trayectoria, e un pouco na dereita, pois o que foron as miñas propostas, non? Un pouco cal foi a estrategia, non? Para tentar romper un pouco as cousas. As cousas clásicas as adoito poñer pois de forma máis pequena en branco e negro, e as miñas as poño pois moi grandes, con moita cor, non? De outro xeito, bueno, sí, as outras un pouco, como dicían en Era Visto, un pouco cativeiras, non? Un xeito moi cativeiro. Pero, bueno, o caso, que, bueno, este foi un proxecto no cal, bueno, como interpretar un pouco o feito de que cada vez hai máis dióxido de carbono na atmósfera, de que, bueno, de que tamén aumentan bastante tamén as emisións de bueno, combustión de combustibles fósiles, non? Entón, a idea está aquí un pouco á dereita, bueno, logo imos entrar un pouco máis en detalle, pero, bueno, tratábase de dicir, bueno, a concentración de CO2 na atmósfera é unha densidade, non? Son partes por millón. Entón, por lo tanto, bueno, se é unha densidade, pois eu vou debuxar poucos puntos no comezo do século, moitos puntos no final, non? E as emisións, pois, lle pasa un pouco mesmo, poucos puntos ao principio, moitos puntos ao final. Entón, bueno, ti faz os puntiños e logo dicen, bueno, como unha especie como de punto intermedio, non? Quería poñer aquí un punto, non? Porque tampouco é, bueno, tampouco é unha proporcionalidade tan directa, non? É dicir, bueno, que é unha especie como de mecanismos por aí, non? Entón, ao final, pois, emerxen este tipo de patróns, non? É dicir, bueno, pois aquí están representados os puntos, o que dicen tamén a D3, dicen, mira, faime un pequeno trazo, non? Moi transparente, que me unha cada un dos puntos con ese punto de aquí abaixo, non? Entón, ao final, pois, bueno, emerxen este tipo de patróns, isto na parte de arriba, isto sai na parte de abaixo, non? Para a parte de combustión de combustibles fósiles, e, ao final, que isto é un pouco a parte máis reconfortante un pouco da visualización, non? Que é dicir, ti decides un pouco os eixos, pero logo o que falan son os datos. É dicir, ti tampouco podes andar aquí retocando para que quede mellor ou quede peor. O mellor, ao final, os datos son os que te van facer a natureza propia, que, bueno, non va a superar a natureza nunca, non? Entón, bueno, pois, deixar que les falen, non? Entón, ao final, pois, emerxen este tipo de patróns, pois, que, bueno, efectistas, bastante, nese sentido. Bueno, pois un pequeno foco tamén, non? En algunhas partes concretas, non? Na parte de arriba, a distribución dos puntos, estes horizontes de líneas, non? Que tamén funcionan moi ben, e tamén moi evocadoras tamén, pois, dese fluxo, non? O proxecto se chamaba Keep It Underground, é dicir, as cousas que están debaixo do chan, pois, están aí por algo, deixémolas aí, non? E non andamos agora sacando, non? Pois todo ese combustible fósil. Vale, outro proxecto que fixen, bueno, isto foi con datos, bueno, pois todas as tormentas tropicais e todos os ciclóns que van polo Caribe, non? Cal é a forma tradicional que temos de ver isto? Pois temos a foto de arriba a esquerda, non? Esa típica foto dos xornais, no que aparece, non? Pois o ciclón, soe ser o día que toca a terra, o sea, o día que, non? Pois que hai un drama tremendo, non? Pois de infraestructuras e de mortes e tal. E, bueno, cada vez que hai un ciclón, sai un avión de Florida, pasa por riba, identifica 4 puntos, máis ou menos, non? Identifica un pouco os puntos que definen pois esta forma circular. E logo o ciclón vaise, pasou e morreu o conto, non? Entón, bueno, vendo a base de datos, a verdade é que hai moito, é dicir, hai moitos datos no tempo, non? De como vai evoluindo, non? Pois ese centro, non? Do huracán. Entón, o que fixen foi un pequeno proxecto que se chama, bueno, Storms and Hurricanes, o cal tentaba describir un pouco esa evolución, un pouco a vida dos tornados dende que nacen ata que morren. A idea era un pouco, pois nada, temos aquí o Ofelia, pois temos a fecha, e o que fixen foi coller o iso de cor para o tempo, máis azul, o comezo, pois máis alaranxado, cara aos 6-7 días, meter moitísima transparencia e logo superpoñer todo. E isto para o 100 e pico de tornados que están na base de datos. Entón, que conseguimos? Pois conseguimos este tipo de retratos de familia, no cales podemos ver pois un pouco, bueno, pois que houve tornados máis cativeiros, que, bueno, pois que tiveron unha vida como máis breve, pero que non quita, que chegaron tamén, pois a ter bastante extensión, outros, bueno, pois máis heteroxéneos, é dicir,
bueno, que non é todo esa foto que sai nos xornais, non? Senón que, bueno, pues os tornados teñen tamén a súa vida, que é moi respetable e que tamén é moi, non? E que merece toda a nosa atención. Bueno, aquí teño un feixe deles, na versión web, pues creo que eso, non? Que chega ao 100. E, bueno, queda, bueno, representa variedade, non? Que é importante, non? A variedade é moi importante. Ten cantos deles máis. Estos son os clásicos, o sea, estos sí que son realmente, non? Os que saerían no xornal, pero non quita que as outros, pues con outro tipo de firma, non? Con outro tipo de, non? Asignando personalidade, é dicir, isto é antropomo, bueno, se chame a asignación, non? De cualidades humanas. Vale, bueno, ruptura. Imos seguir así rompendo cousas, neste caso, bueno, pois tamén, non? Os volcanos son un fenómeno moi estudiado, hai moitas bases de datos e tal, e, por suposto, hai unha base de datos de erupcións volcánicas, non? Que, pois, cales foron os volcanes máis activos, onde están, cales foron os anos das erupcións e tal e todo iso. E aquí o que se trataba era de rachar un pouco a dimensión temporal, aprovechando un pouco as jerarquías que mencionaba antes. Aquí, bueno, fixen un traballo que se chama, bueno, pues Volcano Radar, non? E o que fixen foi, bueno, pues distribuir os volcáns, non? Dunha forma radial, non? Como no radar, non? Telos todos, non? Un pouco así a simple vista, e logo poder profundizar neles para ver un pouco cales foron os anos das diferentes erupcións e tal. E, bueno, aquí o podes ver como está un pouco todo xunto, non? Como se hai publicado, basicamente, están, é dicir, o centro é como se nos estiésemos sentados no Polo Norte, non? É dicir, aquí se respeta a longitude, é dicir, estamos no Polo Norte, entón, bueno, pues temos aquí todo o que sería a parte Indonesia, aquí están os de Europa, Islandia, chegamos a América, non? É dicir, eso se respeta. Cambiei a latitude, a cambiei por actividade, é dicir, canto máis espreto estás do centro, máis activo, canto máis lonxe, pois menos actividade, non? Podemos facer un pequeno foco. Aquí temos os máis activos, temos sospeitosos habituais como o Etna, bueno, está o Vesubio, están os islandeses, por suposto. E, bueno, centrándonos máis en Europa, pois conseguimos este tipo de representacións. A dimensión temporal, pois, a dimensión temporal é interactiva, aquí non se pode ver, pero, bueno, ao final, pois, o típico efecto web, bueno, pois, que se pousa o rato en riba, pois, ao final se desplega, non? Toda unha serie de órbitas. Cada órbita corresponde a un ano de unha erupción e así temos un pequeno calendario, non? De que cal foi todo o histórico bueno, pois das erupcións do Katla, neste caso, non? Do volcán islandés. Por suposto, bueno, de novo, pois poucas liñas de código, porque ao final, non? Todo isto, de tres te vai xerando todo isto, entón ti podes facer clic sobre calquera volcán que che xenera pois este tipo de patrón. Vale. Máis rupturas, non? Aquí é cando vou falar pois do que falaba un pouco antes do tema de Dubois, non? É dicir, a serie temporal vertical. De novo, cambiaron cosas no contexto que nos favorecen, é dicir, os dispositivos digitais inventaron unha cosa que se chama o scroll infinito, non? Como vos sabedes, se fixo para facer o mal, non? Se fixo para enganchar a xente, traer adicta, non sei que, dalle, non? Para nós foi unha bendición, porque dixemos, claro, pero se eu che conto unha historia, non? En vertical podo chegar aquí ata, non? Todo o Imperio Romano, te podo contar. Entón, bueno, pois seguindo esta filosofía, pois aproveitamos, por suposto. Bueno, aquí tamén un pequeno proxecto moi evidente, non? Que se chama, bueno, pois os danos que fixeron os volcáns, non? Canta xente morreu, pois danos, estimacións de danos, non? De cada unha das erupcións, e aquí temos un pequeno anaco, porque a verdade é que sí que longo de dioses, no cal, bueno, temos aquí pois, un pequeno anaco, no lado esquerdo están pois, o volcán, non? Que estoupou, no ano dereito, bueno, na parte dereita, de forma individual, canta xente morreu en cada erupción, e tamén os acumulados, é dicir, as zonas un pouco máis sólidas, non? Penso que o vermello para cartos e o amarelo para xente. Vale, un pouco máis en detalle. Bueno, na parte esquerda, non? Pois tedes tamén parte, non? De todo o que sería toda a culebra, non? Que vai baixando cara abaixo, que o cual se pode explorar, pois todo o século XX, parte do XXI, e na parte dereita, pois un pouco máis en detalle, non? Bueno, pois un pouco máis dos detalles destas cousas, non? Así conseguimos rachar un pouco, pois ese eixo temporal, aproveitando que temos dispositivos electrónicos. Vale.
Outro proxecto tamén, no cal tentaba romper un pouco o que era o eixo temporal, pois, bueno, este é moi básico, a verdade, non? É a actividade pois, en redes sociais, non? Vemos este tipo de gráficos constantemente, non? O que está na esquerda, non? O típico que te fai un Excel, non? Que te di, bueno, pois collemos o tempo, temos estas barras. Fantástico, non hai nada mal. Pero, bueno, eu fixen este pequeno proxecto, é certo que de 3 non traballa en 3 dimensións, pero non sempre podemos facer perspectiva caballera, non? É dicir, nos crea este mesmo efecto de 3 dimensións solamente cambiando a posición dos círculos, non? E poñelos todos en línea. Podemos individualizar pois, eventos un pouco máis extremos, non? É dicir, cando houve moita actividade, non? Pois podemos facer o círculo máis grande, podemos poñer unha cor distintiva, non? E así podemos destacar un pouco pois, efemérides importantes dentro pois, desa carreira de tweets, non? Aquí, pois pequenos trucos de diseño aproveitando as dimensións, non? Por exemplo, o tema pois, da transparencia da opacidade, non? Se este evento tan importante ten exactamente a mesma opacidade que os eventos anteriores, entón perderíamos, non? Pois toda esta información, porque estaríamos tapando, non? Este pequeno efecto de perspectiva, algo vas perder, algo está escondido detrás. Entón, pois, por exemplo, collemos iso da transparencia, non? Que víamos antes, non? Atributo, transparencia. Pois eu che digo, pois mira, canto máis actividade, máis transparente. E así o que conseguimos é esta información non a vas perder, porque podes ver un círculo, eso ves. E lle metemos un poquinho máis de transparencia proporcional aos datos, porque aquí non te podes mover nunca, non? Do que é a realidade a cada veracidade. E o resto, como son máis pequeniños, pois deixamos moi opacos, porque, ao fin e ao cabo, estamos construindo o eixo temporal a base de formas. É dicir, eso non o podemos perder, non podemos perder esa solidez. Bueno, solamente para ilustrar un pouco pois, os trucos dos que vas tirando, non? Para tentar facer un pouco de diseño e que non perda veracidade, non? Aquí un pouco, bueno, facendo un pouco máis de foco poñendo un pouco máis de atención no que é o foco, no que é o eixo, perdón. Bueno, máis rupturas, pois ruptura cartográfica, non? Esa que prometín antes, non? Cando estábamos vendo as diferentes proxeccións. Isto foi un proxecto de canta xente vive a carón dos volcáns, non? O sea, no caso de que estoupe tal, bueno, pois vai levar por diante unha cidade ou non, non? Esta xente no campo, pois vindo moito máis lonxe, temos menos densidade, non? Entón, a verdade é que o proxecto non tiña nada de particular, é dicir, se trataba de coller o mapa do mundo, poñer puntos, non? E xa está, non? Un pequeno código de color, sabes? Pois en plan, bueno, pois amarelo moita xente, non? Bueno, non, amarelo, non? Son os que están máis preto, e logo dependendo do tamaño na escala logarítmica, non? Pois canta xente vive preto dela. E bueno, pois solamente hai que facer un mapa do mundo, non? E o mapa do mundo tedes aquí, non? Este é un mapa que estamos moi acostumados a ver, e podemos ver como os volcáns pois están un pouco como en pois están os de Sudamérica, non? Polas cordilleras, tal, bueno, están os do Pacífico, non? Subindo por outro lado, están os que están en Alaska, non? Nas Aleutianas, tal e todo iso, bueno, están un pouco como, non? Como por clústeres, non? Estamos así un pouco separados. E, bueno, pensando sobre a cartografía, pois eu ao final decidín, bueno, pois romper un pouco esa visión tan clásica un pouco do mundo e utilizar outra, ata o punto de que isto de aquí é o Xapón. Son os volcáns que están no Xapón, e para aqueles que coñezan ben o país, daránse conta de que está ao revés. É dicir, isto penso que é Hokkaido, outra que creo que é Onsu, tal, non sei que. Entón, bueno, por que está o Xapón do revés? Non estamos falando de volcáns, o país do revés, que nos está contando este señor, non? Porque, pobres xaponeses, por que necesitamos facer isto, non, a esta xente? Bueno, a resposta está... A resposta está na proxección, non? É dicir, como podemos utilizar calquera proxección que nos pete, bueno, pois buscando un pouco nas diferentes opcións que había, pois está esta proxección quincuncial, que vendo quincux, bueno, isto o lingonte para preparar a presentación, na que basicamente pois hai 5 elementos de referencia, non? Co cal se representan as cousas, non pode ser un mapa, pode ser calquera cousa. Nesta proxección temos o polo norte no centro e o polo sur temos cortado en 4. Están nas 4 esquinas. Non é habitual, non é confortable a vista, pero que o que pasa? Que é certo que hai moitos volcáns espallados por todo o mundo, pero é certo que todos os volcáns, os máis activos, os importantes, os que están realmente nas placas tectónicas,
non forman unha liña recta, pero case. É dicir, os temos realmente todos perfectamente alineados. É dicir, este sería o mundo visto polos volcáns, basicamente. Bueno, pois estas cousiñas nos sacan un pouco, rompemos un pouco as cousas convencionais e atopamos solucións para mostrar a información do xeito que podamos entender mellor, comprender, asimilar de outra forma. Xa non temos que pensar nos volcáns como esas cousas que están aí separadas, senón que xa podemos pensar neles como realmente un continuo. Os volcáns son un continuo. Vale, séptima ruptura, e última, antes de empezar a falar un pouco do que será o presente e o futuro, pois este proxecto de icebergs. Representación clásica, pois temos o típico mapa ali arriba, onde están así todos ao longo da costa e tal. E tamén sempre é moi importante dar un pouco de información do tamaño deles. Son moi grandes, son moi pequenos e tal. Entón, se adoita facer este tipo de gráficas, un histograma, é dicir, cantos elementos temos dun valor concreto. É dicir, os moi pequenos, son moitos. E icebergs moi grandes, aquí xa temos menos. Aquí podemos ver o number, a cantidad deles que temos. A solución proposta foi respectar un poquillo máis o mapa, a cartografía imos deixala en paz, non imos darlle moitas voltas. E a idea foi representar esa especie de histograma con unha serie de bandas todo ao redor da illa non continente, por Dios, do que é a Antártida. Entón, penso que podemos ver un pouco máis en detalle, aquí se pode ver un pouco máis en detalle en que consiste a estrategia. É dicir, nós temos aquí está. Nós temos os icebergs na costa, o que facemos é levar cada un deles individualmente, porque iso sí que non costa, iso xa o fai de 3. Collemos cada un deles, o traemos ata aquí, ata estas bandas, e as bandas son canto máis claras, máis pequenas, e canto máis alonxados, máis grandes. E así os distribuímos, os repartimos por tamaño, entón, de algún xeito, nos permite ver de unha forma máis intuitiva que realmente icebergs moi grandes, hai poucos, pequenos hai moitísimos, están por todas partes, e tamén podemos ver un pouco onde están esas zonas onde se están derritindo os glaciares, onde se forman os icebergs e tal, podemos ver unha serie de zonas de interés. Esta é a parte superior, no cal, se pode ver o mellor un poquinho de forma máis clara cal é o reparto un pouco de como distribuimos os icebergs para entender, o que falaba antes, isto é unha simplificación, te levas unha idea de onde están os icebergs na Antártida, que tamaño teñen, tamén, convén sempre facer unha pequena lenda, en plan, mira, isto é máis grande que Central Park, ou isto é máis grande que o Parque Nacional do Yosemite, para que a xente tamén se faga unha idea. Se os fixades tamén, aquí temos a escala logarítmica. O tema dos logaritmos é probablemente a contrarruptura. É un concepto bastante rupturista, pero rupturista no camiño de volta, e me explico. Cando alguén fala e di, que aquí estamos nunha escala logarítmica, todo o mundo pensa, os logaritmos, non sei que, hai que lembrar cando estaba en primaria, en secundaria, e nos explicaban aquilo dos exponentes que estaba arriba, logo baixaba, logo cambiaba, non sei que, un Cristo. E, de feito, o logaritmo é contrarrupturista porque nós pensamos de forma natural en logaritmos, é dicir, con o noso sistema numérico, cando nós nacemos, nós vemos o mundo de unha forma totalmente logarítmica. Hai antropólogos que foron ás selvas do Borneo, a África, tal, falaban cos tribus, levaban así 4 elementos, e dicían, ti como contas? Entón descubriron que todas as tribus do mundo contan igual. Teñen un sistema de 7 números que 1, 2, 3, 4, moitos, moitísimos e moreas. E así pensamos nós, de xeito natural. Logo vas á escola e a escola te din non. É moi importante, non é o mesmo o 17 que o 18, e non é o mesmo o 242 que o 243. Tes que saber discretizar, non? Entón, nos estamos educados na discretización, cando realmente nós vemos o mundo así. É dicir, hai cosas pequenas e hai cosas moi grandes. E iso é o que precisamos para sobrevivir. Entonces, cando utilizas escalas logarítmicas, diste todo o mundo, cuidado, non sei que, non vai entender ninguén. Todos o entendemos. Outra cosa é que
estamos educados de outro xeito, non? Un pouco como a cartografía, non? Te vas á escola e te din, bueno, o mundo é así, bueno, o mellor non. Dito isto, bueno, falar un pouco do futuro. Aquí hai xente que leva moito máis anos que eu traballando nisto, con moito máis coñecemento. Un deles é un señor alemán, que se chama Moritz Stefaner, que publicou un artigo a comezos deste ano que se chama Crisis, What Crisis? No cal analizaba un pouco cal é o presente e que podemos agardar do que vai a pasar a partir de agora nestes eixos, é dicir, no eixo tecnolóxico, pero tamén no contexto social, non? Agora a preguiza vai volver na peor das súas formas. Respecto ao presente, vou mencionar aquí 3 cousas que eu penso que son perfectamente familiares para todo o mundo, os que estamos aquí, que hai menos experimentación no campo da visualización, hai moitísima menos inversión, a xente gasta menos cartos en visualizar as cousas, e hai máis uniformidade, non? Iago, lembro que falábamos na tua presentación da Coruña, non? Destas cousas, non? De que realmente todo é máis gris, non? De repente, non? A paleta de cores está como moi reducida, os deseños e tal, as formas. E nós, por suposto, como parte de deseño, non somos alleos, non? Tamén estamos sufrindo un pouco as mesmas vagas, non? Entón, un pouco que foi a súa opinión respecto á tecnoloxía, o que está pasando, que vai pasar no futuro, basicamente temos 2 problemas, non? Os que traballamos en visualización. O primeiro, as plataformas generativas. O nome soa moi así, pero, podese falar do Excel perfectamente como plataforma xerativa, é dicir, te metes os datos e te fai un diagrama de barras, un pie chart, non sei que. Entón, aquí entra a preguiza. Que está pasando coa preguiza? Que a xente como, se ti lle fais un diagrama de barras, un mapiña e un círculo, me chega. Non teño por que gastar cartos. A xente xa non ten esa inquietude, esa curiosidade por ver as cousas de outro xeito. E a outra é as promesas da inteligencia artificial. Que quer dicir con promesas? Que todavía non son realidades no noso oído, pero a promesa é tal que a xente xa non está gastando no presente. É dicir, esas cousas, Jorge, que faz ti aí complicadas, non sei que, moitas líneas, non sei que, vale, fantástico, eso dentro de 2 ou 3 anos vai fazer ya. Entón, polo tanto, para que vou gastar cartos agora, se os podo gastar despois, ou se máis adiante, ou vai facer ya. Entón, ele identificou esta serie de... solamente coa promesa xa desaparecen clientes e inversión, que impresionante. E logo, por último, o tema do contexto, é dicir, a visualización lle debe moitísimo contexto, que, o totalitarismo visual, os dispositivos electrónicos, pero, hai cousas que están cambiando, o sea, que o mellor, esta época dourada que levamos nos últimos 10 anos, o mellor, non vai durar moito máis, por ele identifica 4 factores clave. Primeiro, o conservadurismo logo das crisis, sempre hai crisis, seña dun acordo de outra, isto acaba en políticas conservadoras e, polo tanto, a xente xa non aposta tanto por este tipo de visualización de boutique, que chama Moritz Stefaner, un pouco máis personalizada. A segunda, a industrialización da cultura, que penso que xa estades moi familiarizados con ela, no sitio de que, a cultura está entrando tamén, o que falábamos antes, cosas como moi homogéneas, gustos moi iguales, entón, tamén corta moito tamén a experimentación. Por último, cambian os medios, é dicir, antes en visualización se facía moito scrolltelling, por exemplo, ti empezabas a ver o ratón aí, pasaba texto, gráfico, tal. Claro, isto nunha época moi, de atención, tan rápida, de contenido tan breve, claro, os contidos breves, o mellor están empurrando certas visualizacións cara aos extremos. Entón, polo tanto, cambian os medios, a visualización tamén ten que cambiar, ou adaptarse ou coller outros formatos. E o último é a realidade contra o viral. É dicir, a visualización, eu sempre te teño que contar algo que é certo, teño que contar datos, teño que contar verdades, pero claro, aquí competimos contra o viral. É dicir, a xente realmente lle sigue interesando a realidade, como antes, con esa profundidade, mira, eu quero saber disto, que tal. Bueno, agora o viral nos está barrendo tamén bastante, porque, información sí, pero, se estou entretido aí cos gatos aí facendo pino, mira, moito mellor. Entón, isto nos perjudica. Por lo tanto, o contexto, recuperando un pouco que dicía ao comezo, hai que estar no lugar adecuado no momento adecuado, además de facer ben o que ti faz.
E no caso de visualización concreta, claro, dependemos tanto, non, dos medios digitais, non, e da forma de pensar, non? O sea, por eso mencionaba un pouco a Galileo, dicir, ao final estamos moi suxeitos pois ao noso tempo, non? E como reflexiona a xente, non? Así que, bueno, con este resumo, pois, bueno, quería acabar un pouco a presentación, agradecer a vosa atención logo de comer, sempre todo un desafío. Bueno, un pouco as dúas referencias, se queredes ler un pouco máis, pois o artículo de Moritz bueno, clásico entre os clásicos, pois o Beautiful Evidence. Moitas gracias.